Boas tardes a todos. Damos comezo a sesión plenaria extraordinaria e urxente de hoxe mércores 4 de febreiro do 2026. Primeiro punto do orde do día, a ratificación se procede da urxencia da sesión. As razóns que motivan a urxencia na convocatoria da sesión son as seguintes: a aprobación da participación do Concello no post-2026, cuxo prazo remata o día 6 de febreiro de 2026. A documentación técnica tivo entrada no Concello o día 2 de febreiro e ata o día 3 de febreiro non foi posible preparar a documentación administrativa. A fixación do día de Cernadas de Castro 18 de marzo como festivo local en Lousame no ano 2027. Deste xeito xa poderá ser anunciado nos actos de presentación oficial da candidatura que comezarán no mes de febreiro. A creación da Comisión Informativa Especial Cernadas de Castro para comezar os traballos de estudio, informe e ditame encaminhados a lograr a candidatura de Cernadas de Castro para o Día das Letras Galegas do ano 2027. Por estes motivos, a Alcaldía propón ao Pleno Corporativo que ratifica a urxencia da sesión extraordinaria e urxente convocada para o mércores 4 de febreiro de 2026 ás 8 horas. Algo que decir neste punto? O Grupo Socialista, o Grupo Mixto. Votamos entonces. Votos a favor da urxencia. Punto número 2, aprobación da solicitude do post-2026. A proposta de acordo é participar no Plan Provincial de Cooperación e Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos 2026, da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2026 e con cargo a achega provincial 2025. Financiamento de gastos correntes que se deben no exercicio 2026 294.938,44 euros. Isto é en total, e despois diferencias entre a achega 2026 e a achega 2025. Financiamento de investimentos. Acceso a Riba das Bouciñas, 31.179,75, acceso a Pomar Cruído e Outro, 37.075,07, interiores en Aldea Grande, 32.663,12, mellora viario Silva Redonda, As Minas e Outro, 33.912,43, interiores no Sabugueiro, 33.266,49, interior en Lesén de Outro, 36.482,35, interiores en Masí de Outros, 65.809,38. Total investimentos a achega provincial 2026, 270.388,59. Aprobar os proxectos das obras ou os pregos das subministracións que se relacionan. Aprobar o plan complementario do ano 2026 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Mellora diario Fruime, 83.539,26. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente se sean necesarias. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no post-2026 bases e a Ubera, procedentes dos propios recursos presupuestarios ordinarios do Concello ou de ingresos procedentes de operacións de crédito con entidades financeiras. Quinto, solicitar á Deputación Provincial da Coruña delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Sétimo, autorizar a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria, Tesorería e Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Oitavo, facultar á Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ben, teñen a documentación todo o necesario dos proxectos, planos das obras que se acordaron meter no post deste ano, así como a diferencia entre o que se vai dedicar a obras e o que se vai dedicar a gasto corrente deste post 2026. Grupo Socialista. Vamos ver, nós vamos votar a favor porque ademais siguen consultando unha proposta que se fixo, que nós fixamos o ano pasado, no mes de xaneiro,
e coinciden varias das obras con esta relación, con esta lista, non? Entón, primeiro, non sería coherente e non sería xusto pola nosa parte votar en contra. De todas maneiras, dito isto, seguimos percibindo de alguma maneira un pouco unha falta de previsión. Me explico. Hai unha pavimentación en Salgueiro que non se vai deixar preparado o saneamento, o sea, polo menos deixar as tubaxes postas. E o mismo pasa en Maxide. Entón, ese é un pouco o que a mí me parece que carece un pouco de previsión. Creo que se debía de, polo menos, deixar previsto esas tubaxes, aunque non estea conectada a ningún sitio, pero unha vez que se faga o saneamento neses núcleos, non ter que levantar o pavimento. E pola nosa banda non temos nada máis que Grupo mixto. Nada, dicir que o post deste ano é un post bastante grande a nivel de cartos. Coincidimos en varias das obras, por exemplo a de Sende, que foi unha das obras que se fixeron no pasado porque consideraba que era necesaria, era incluída. Entón, nós vamos a votar a favor do post. Respecto de que, bueno, o que se fixo desde este equipo de goberno e, bueno, sobre todo en consonancia co concelleiro de obras, que foi o principal encargado de todo isto, foi un pouco buscar, dentro do que se podía, evidentemente, dentro do que había que obligatoriamente dedicar a gasto corrente e intentar evitar tamén daquela maneira o que vemos que está pasando noutros concellos que teñen que dedicar casi todo a gasto corrente por necesidade, intentar un pouco solucionar urxencias que veíamos en moitas partes do concello. Hai moitas máis, evidentemente, o que pasa que hai que elixir. Se se fixen, tampouco hai proxectos moi grandes no sentido de que intentamos repartir o máximo posible para tocar, digamos, os máis sitios posibles e arreglar, porque, bueno, ainda que os títulos leven o que se leu aquí, pois hai máis sitios nos que se van a intervir, porque, por exemplo, no interior de Maxide e outros tamén está en Marracín, está en Vilacova, tamén no Campiño, quero dicir, parte de Salgueiro tamén hai acceso a ser feito, e está tamén o decorrido da Pastoriza, quero dicir, bueno, hai máis sitios xa opinan nos que se van a intervir. Entón, intentouse recoller un pouco necesidades que víamos, que non discuto que vostedes as chegaran a plantear noutras épocas pasadas, e sobre todo aquí o que se intentou é recoller o que nós escoitamos dos veciños nas reunións parroquiales que mantuvemos, que ao mellor só vostedes o plantearan antes igualmente, non? Pero quero dicir, eu aquí para tomar as decisións, sobre todo co concelleiro de obras, basámonos sobre todo en moitos, porque moitas veces eran cousas que eran un clamor que nos pedían, vale? Por poñer dous exemplos claros, quero dicir, por exemplo, o de que había que actuar canto antes facer algo ali no interior de Maxide, iso foi un clamor na reunión parroquial de Lousana, por exemplo, non? Entón, bueno, intentouse repartir como se pudo, intentouse chegar cos cartos ao máximo posible. Podemos ter discrepancias en se hubo previsión ou non, pero, bueno, fixáronse máis proxectos, había moitos máis proxectos para escoller, tiñamos preparados bastantes máis, pero, claro, non podíamos dedicar o posto integramente sin destinar parte dela gasto corrente, porque non teríamos un problema aquí por parte de intervención no outro lado. Pero, bueno, fíxose, digamos, con esa intención de escoitar un pouco a todo o mundo e intentar sufragar necesidades ou pequenas necesidades que fomos vendo, basicamente. Non se optou, poden ver, non se optou por ninguna obra grandísima, ni ningún proxecto grandísimo que implicara deixar a mellor outras 3 zonas sin tocalas, digamos. Pero, bueno, hubo que tomar unha decisión e os plazos xa lles comentei outro día que foron como foron, as empresas estaban como estaban, ven aí cando chegou a documentación e todo o que tivemos que traballar esta semana para conseguir isto. Entón, bueno, pues isto é o que traemos. De todas maneiras, eu escoito as súas suxerencias, evidentemente,
e con eso seguiremos traballando no futuro. Non sei se queren decir algo máis. Non, a ver, sobre o que acaba de decir vostede, eu non quero decir que non fora repartido ben repartido, sino eso, que a veces botas de menos eso de decir, bueno, pues, si isto se deixara preparado, que non, porque non son cousas que encarecen demasiado a obra, porque se quitas que levantar o pavimentado, pois é só deixar uns tubos, pois que facilitaría o día de mañán eso, pero nada máis, non tiña outra observación sobre eso. Unha cousa máis. Votamos entonces. Votos a favor? Punto número 3, aprobación do Día Cernadas de Castro, 18 de marzo, como festivo local para 2027. A proposta de acordo sería, primeiro, establecer como día festivo local para o ano 2027 o 18 de marzo, Día de Cernadas de Castro. En segundo lugar, remitir certificado deste acordo á Consellería de Emprego, Comercio e Migración cando así o requiran. Bueno, isto foi xa tratado no pleno ordinario anterior, foi recollida a iniciativa de leválo como festivo local e o compromiso de anuncialo xa canto antes para, digamos, cando chegue o mes de marzo, telo xa oficializado, depois quedará un festivo que elixir, que xa elixiremos cando corresponda no verán. Co cal, bueno, non sei se queren comentar algo respecto a este punto. Non, porque, bueno, desto xa falamos tanto na comisión informativa como no pleno ordinario e creo que é unha boa iniciativa, creo que é unha boa idea e por fin teremos os castigos nosos. Votamos, entonces. Votos a favor? Punto número 4, creación da Comisión Informativa Especial Cernadas de Castro. A proposta de acordo sería, primeiro, constituir a seguinte Comisión Informativa Especial, Comisión Informativa Especial Cernadas de Castro. Esta Comisión Informativa Especial terá como función o estudio, informe, consulta e ditame de calquera acordo relacionado coa presentación oficial de candidatura de Cernadas de Castro para o ano 2027 ante a Real Academia Galega. A súa extinción producirase de xeito automático unha vez que a Real Academia Galega elixe oficialmente a persoa que será homenaxeada no ano 2027, celebrándose unha última sesión cuxo obxecto será a aprobación das actas anteriores. Segundo, a composición desta Comisión Informativa Especial será a seguinte: presidente o alcalde do Partido Popular, 3 representantes do Partido Popular, 2 representantes do PSD da PSOE e un representante do BNG Grupo Mixto. A adscripción concreta a esta comisión dos membros da corporación que deban formar parte da mesma en representación de cada grupo político realizarase mediante escrito do voceiro do grupo político dirixido á alcaldía e do que se dará conta ao pleno corporativo. Poderá designarse de igual xeito os suplentes de cada titular. O alcalde ou presidente nato desta comisión informativa, sen embargo, a presidencia efectiva da comisión poderá delegar en calquer outro membro da corporación a proposta da propia comisión informativa terá a correspondente elección efectuada no seu seno. Terceiro, a Comisión Informativa Especial realizará reunións ordinarias con periodicidade mensual, sempre cando existan asuntos que se deban estudar, informar ou ditaminar. Ditas sesións ordinarias terán lugar no día e hora que estableza a Alcaldía da Corporación na convocatoria, tal e como prefectúa o artigo 134 do ROF. Do mesmo xeito poderán ter lugar sesións extraordinarias ou urxentes cando existen asuntos que sexa preciso informar ou ditaminar. O seu funcionamento sustarase ao disposto no capítulo 2 do título 4 do ROF. Cuarto, requerir os diferentes grupos políticos municipais para que no prazo de 5 días hábiles comuniquen o nome dos concelleiros e concelleiras que ascribirán esta Comisión Informativa Especial e do suplente ou suplentes de cada un deles. Publicar este acordo no boletín oficial da provincia na sede electrónica municipal. Ben, dando cumprimento á moción presentada polo Grupo Mixto no anterior pleno ordinario, que a emenda que se lle propuxo de que llamamos a acordo de que fora un ao mes, pois traemos aquí a creación desa Comisión Informativa Especial. Como ven, vai estar configurada igual que as comisións informativas polo feito de manter a representación do pleno. Faremos unha sesión ao mes de maneira ordinaria e entendo que por un pouco de eficacia serán a finais de cada mes. Supoño que nos meses impares faremosla coincidir cando sea a comisión informativa, porque xa estamos as mesmas persoas e digo, mandar
citándonos en días diferentes, e nos meses pares tamén fixeremos unha data, se avisará con antelación, pero será hacia finais de mes, de cada mes, esa é a intención. Entonces, entendo que celebraremos a primeira a finais deste mes. Seguir loitando por ello, non? Con isto. O importante é que saia este ano, como non me quero repetir no asunto, creo que temos motivos suficientes como para poder sacar adiante este proxecto, conjuntamente todos poñemos a traballar a iso. O día que se faga a presentación, por exemplo, podemos tamén invitar a Diputación, invitar a Xunta, etc., e non só os académicos, sino para dar un carácter máis institucional para que intentemos conseguir a axuda de todos os sitios posibles. Pezo por vostede. O de seguir ca comisión, unha vez que se acabe o da Real Academia, bueno, se implicaría que teníamos que hacer un proxecto de que no 28 teríamos que volver a presentar. Pero eu creo que se non o conseguimos este ano, do 27, que é o 250 aniversario, quer dicir, que temos, incluso tuvemos que dotar unha partida presupostaria solo para, quer dicir, pois ao mellor habría que darle unha volta e pensalo se seguiríamos ou non seguiríamos, pero bueno, en un principio vai ser hasta a comisión, vai ser hasta que se sepa quen é o designado no 27. E sobre o que comenta vostede de invitar e tal, eu como membro desta comisión, porque vostede ten que ser membro evidentemente do seu grupo, eu invito ya que todo eso o traslade ao Departamento de Cultura para que os técnicos que están traballando en torno desto, nese acto e demais, independentemente de que o falemos na comisión nós, pero que se traslade todo para que todas esas iniciativas se teñan en conta quen preparan todas estas presentacións. Vale. Unha cousa máis neste punto. Votamos entonces, votos a favor? Non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Gracias a todos.